Oceanía, o koala e o arco da abella. Hai moito tempo, nunha illa de Oceanía, uns lanzadores de búmeros probaban sorte nunha competición. Estes homens formaron parte da tribu que dedicábase ao seu tempo a lanzar búmeros e a cazar aves. As mulleres cuidaban dos animais, os nenos xogaban e os vellos andaban reunidos falando das novidades. Un día, un vello botou un lanzador. Voulle propoñer un reto. E cale? Tens que lanzar o teu búmerang o máis longe posible. Si, acepto. E como sabrás que chegou? Se non volve, é que quedou atrapado nunha. Ou pude quedar no mar. Non, o boomerang sempre volve. O mozo lanzou o búmero. Estando niso, apareceu un neno. Neno. Nenos e nenas, teño fame, os nenos e nenas da aldea queremos comer. Tedes que esperar un pouco. As abuas están facendo de comer. Teño fame, eu quero comer un koala. Pero non digas parvadas. Os koalas non se comen. Sam continúa. Continúa. Hoxe meu cuñado esqueceu pola mañá, vai entrar a escucharme. Seguidme. Moitos homens, mulleres, nenos e nenas e os vellos máis áxiles botáronse á procura do koala. Estaban a piques de collelo cando de súpeto detrás del apareceu un arco da abella máis maravilloso que xa máis vira. Correron tras el e cando se deron conta xa estaban camiñando polo arco. Un tempo despois o koala xa chegara a terra firme e eles tamén. Ante si estaba a terra máis maravillosa con eucaliptos, canguros, ríos, lagos, kiwis. Por que non quedamos aquí? Vale, parece ben. Tempo despois, cando andaban na procura dunha nova terra para facer outro poboado, Mirade! O búmerang cravado nunha rocha. Vamos a levarlo ao seu dono. É un boomerang. Bueno, guardar de recordo do día en que encontramos un lugar mellor para vivir. a esa terra e a ese búmero puxeronlle por nome Australia!